e o extraordinario do 6/11 do 2024. Non sei unha cuestión na ordinario de outubro de 2024 no asunto 2 non se reflite que se nos retirou a palabra por 2 veces e gustaríanos que aparecese refletido na acta. Na do 10 de outubro. Si, na ordinario. Asunto número 2 é sobre o lixo. E había unhas persoas que querían entrar. Había dito usted que constara en acta. No, que non consta na acta. Pero dixo usted que constara en acta que se retiraba a palabra. Claro, que non se me retirara a palabra 2 veces nese asunto. Pero usted naquel intre non o dixo. Sí. Revisa a grabación. Eso. Claro. Ben, pasamos entón ao punto número 2, é a modificación da ordenanza fiscal da taxa pola rede de sumidores e suministros de auga, IPC, gestión 1588/2024. Bien, determinouse pola Comisión Informativa o seguinte. Primeiro, aprobar a actualización das seguintes tarifas para que se apliquen con efectos do 1 de xaneiro do 2025. Cuota de aboamento mensual, vou a reflexar as do ano 2025, 1,7374. Cuota de conservación e abastecemento mensual, 1,7374. Primeiros 30 metros cúbicos cada 2 meses, 0,3240. Consumo de 30 a 60 metros cúbicos en adiante, 0,7945. Consumo de 60 metros cúbicos en adiante, 1,1604. Consumos de máis de 60 metros cúbicos en polígono industrial, 0,87,03. Rede de sumidores, concepto, cota de aboamento mensual, tamén para o ano 2025, 1,7374. Cota de saneamento mensual, 1,8343. Primeiros 30 metros cúbicos cada 2 meses, 0,2 metros cúbicos, 0,3240. Consumo de 30 a 60 metros cúbicos cada 2 meses, 0,7945. Consumo de 60 metros cúbicos en adiante, 1,1604. Consumo de máis de 60 metros cúbicos en polígono industrial, 0,8730. Segundo, a aprobación inicial da modificación das ordenanzas fiscais e reguladores dos servicios da seguinte forma. Ordenanza fiscal número 10 da taxa por rede de sumidores. Artigo 5. Cota tributaria. A cuantía da taxa regulada nesta ordenanza será fixada na tarifa seguinte, na que non se inclúe o IBI que resultase de aplicación. Cota de aboamento mensual 1,7374, cota de saneamento mensual 1,8443, 30 metros cúbicos 0,3240, 30 a 60 metros cúbicos en adiante 79,45, consumo de 60 metros cúbicos en adiante 1,1604, consumo de máis de 60 metros cúbicos en polígono industrial 0,87,03. O mismo para o que se refire a suministración de aguas. Terceiro, de acordo co artigo 17 Real Decreto Legislativo 2/2024 do 5 de marzo, a publicación no boletín oficial da provincia, así como nos rebolleiros de anuncios do Concello durante 30 días, como mínimo dentro dos cables, os interesados poderán examinar o expediente e presentar reclamacións que estimen oportunas. Finalizado o período de exposición pública, adoptarase o acordo definitivo resolvendo as reclamacións que se presentaron e aprobando a redacción definitiva no caso de que non se presentaran reclamacións, entendendo definitivamente adoptado o acordo ata entón provisional, sin necesidade de acordo plenario. O acordo definitivo a que se refira ao apartado anterior, incluído o provisional elevado automáticamente a tal categoría e o texto íntegro da ordenanza ou as súas modificacións haberán de ser publicados no boletín oficial da provincia. Moi ben. Ben, por nosa parte xa temos tamén indicado noutras ocasións pois que non nos gusta o contrato da auga, que entendemos que é moi beneficioso para a empresa, pero pouco beneficioso para os intereses municipais. Despois tamén en relación con este tema, pois nós fixamos unha solicitude sobre a rede de desabastecemento e fixos unha petición de informe desde a alcaldía sobre o arquitecto municipal sobre este tema que ao final non se nos remitiu. Chegou no son da empresa, pero para nós non ten lóxicamente a mesma validez e non foi o que estaba na providencia que se pide o informe do arquitecto. Entón, bueno, non estamos, lóxicamente, pois mantemos un pouco o criterio de outros anos
e non nos parece que este contrato sexa bon para os intereses municipais. Non é unha suba tan grande porque o IPC non subiu tanto como en anteriores ocasións, pero segue sendo sustancial e non vemos a parte que a empresa despois ten outro tipo de adxudicacións, entón non vemos que repercuta ao final dun xeito positivo a noso entender. María. Ben, eu xa, según comentamos na comisión, entendo que hai que facer unha mellora integral do suministro de auga, hai moitísimas perdas, temos que anticiparnos as sequías potentes que van a vir, temos que facer que no grau, polo menos, exista consumo para os humanos e exista consumo tamén nas aldeas para os animales. Por tanto, nos parece que temos que traballar no futuro, temos que empezar a pensar un pouquinho en como podemos aforrar auga, en como podemos almacenar auga, porque a pluviometría está demostrando que vai a menos. Eu penso que nos temos que anticipar. Por tanto, entendo, evidentemente, que é un tema económico, de orden de IPC, que todos lo vemos, pero entendemos que isto hai que dar unha volta moito máis importante co que se está. Ben, como dice vostede, isto xa o discutimos un pouco na comisión informativa, de todos os xeitos diríades que hai poucos días, probablemente 20, 25 días, tuvemos unha reunión entre a empresa, a Confederación e o propio Concello para facer un estudio do suministro de auga de Chantada, porque se as condicións que se nos presentan de aumento de consumo para o desarrollo de Pousada e outras instalacións que se pretenden facer en Chantada, me parece que se necesitan en torno a 1.400 metros cúbicos diarios. Temos a solicitude feita para o análise de auga en Augas Galicia, máis en Sanidade, e por parte da Confederación se nos dicía que non había problema ningún en abastecemento. De todas as maneiras, o que hai que facer, como dice vostede, chamar a un consumo responsable da cidadanía e o uso efectivamente da auga durante todo o ano, pero sobre todo en época estival, para que non chegue un momento en que teñamos que facer unha restricción, que non, ao parecer non é o caso, non, pero cuidar a darse esa situación. Entonces, bueno, pues, chamando a cidadanía para ese consumo, digamos, responsable, e a partir de aí, bueno, pues non deberíamos ter problema ningún do suministro de auga Chantada e os seus alrededores, incluso para o polígono e, bueno, pues a unha xente que aquí están algúns presentes da parroquia da zona de San Pedro, Campo Ramiro, para darlles tamén abastecemento desde o polígono industrial a estas dúas ou tres parroquias de esa zona. E, bueno, pues hola, Conchita. Este é o IPC de todos os anos, que só houve un ano ou dous que foi, digamos, negativo. Este ano é positivo, con unha cuantía, bueno, uns míseros céntimos, por así decirlo, pero, bueno, non nos queda máis remedio que aprobado, porque así está establecido na concesión que se fixo no seu momento do uso da auga e a utilidade dos alcantarillados no Concello de Chantada. Entón, pasamos a votar este punto. Votos a favor, votos en contra. Aprobado por maioría absoluta. Pasamos ao punto 3 e a bonificación do 95% do ICIO de Metal Carballedo SL, Polígono Industrial Gestión 1682/2024. Pedir que se ausente, que se ausente aquí, porque nos que o compañeiro dunha das súas fillas é o que lle atañe esta bonificación no polígono. Bueno, para quen nos está vendo aquí, hai establecidas unhas bonificacións nos ICIOs, no imposto de construccións no Concello de Chantada, no polígono e máis para a zona antigua do 95%, o sea que no seu momento, cando se solicita digamos unha construcción tanto no polígono como aquí na zona antigua, hai que pagar o ICIO, imposto de construccións íntegro. Axénese vostedes, se fan unha obra que o ICIO hai que pagar por el 3.000 euros, pasado uns meses, cando se este prácticamente terminada a construcción ou o que sexa,
devolveselle o 95% de ese ICIO que pagou no seu momento. Ben, encaminhouse pola Comisión Informativa do día 2 de decembro a seguinte proposta para o Pleno. Primeiro, declarar a vista do contido do informe técnico municipal de data 26/24 de especial interese a utilidade municipal a actuación descrita por concorrer circunstancias económicas, sociais e de fomento de emprego que justifican esta declaración. Segundo, conceder a bonificación do 95% do ICIO abonado por Metal Carballeiro SL como segue. ICIO abonado por interesado 5.250. Bonificación solicitada 95%, artigo 6 da ordenanza do ICIO, 4.987,50. Por món da actuación seguinte: obra executada, construcción de naves de planta baixa para uso de fabricación de mobiliario e carpintería de metal. Localización: parcela 24 do polígono industrial dos Acíboros, con referencia catastral 035481 PH 0105S0001RF. Decreto da licencia de obras 2023-0939 de data 10/10/23. Data de inicio de actividade, decreto 2024-1089 do 15/11 do 24. Terceiro, notificar este acordo ao interesado con indicación dos recursos que procedan. Ben, por nosa parte, revisado o expediente, pois entendemos que esta bonificación que se fai no polígono non ten nada para digamos, poñer ningún tipo de taxa, entón, pois, imos apoialo como temos feito con outras iguais a esta. María, Tamén nada que obxetar, non? nada coxita. Pola nosa parte tampouco, non vamos a aprobar. E, bueno, pues, votamos. Votos a favor. Unanimidade. Pode pasarlos aquí. O mismo se aplica no punto número 4 e a bonificación do 95% de ICIO Citelfo para o polígono industrial. Gestiona 441/2024. Primeiro, declarar a vista do contido do informe del técnico municipal de data 14/24 de especial interese e utilidade municipal a actuación descrita por concorrer circunstancias económicas, sociais e de fomento de emprego que justifican esta declaración. Segundo, conceder a bonificación do 95% do ICIO abonada por Citelfo SL como segue. ICIO abonado polo interesado 4.772,88. Bonificación solicitada 95%, artigo 6 da ordenanza do ICIO. Importe a bonificar 4.534,54. Obra executada. Obra edificación, polígono industrial dos Acíboros. Localización, polígono industrial dos Acíboros. Decreto, dato da licencia, decreto 2022-03-17, de data 05-05-22. Dato de inicio de actividade, decreto 2024-05-057, de data 30-01-24. Terceiro, notificar esta carta interesado con indicación de recursos que proceden. Mismo co anterior. Mantemos o criterio do anterior porque é o mesmo caso, é unha bonificación no polígono, polo tanto estamos de acordo coa mesma e imos votar a favor. Ben, pois entón, votos a favor. Tamén por unanimidade. Pedimos que se retire Diego Otero Veiga, que a bonificación no punto 5 que corresponde ao 95% por unha obra aquí na zona antigua de Chantada e gestiona 1656/2024. Determinouse pola Comisión Informativa o seguinte: primeiro, declarar que está contido o informe do técnico municipal de data 14/11/24 de especial interese e utilidade municipal a actuación descrita por concorrer circunstancias económicas, sociais e de fomento de emprego que justifican esta declaración. Segundo, conceder a bonificación do 95% do ICE abonado por don Diego Otero Veiga por un seguinte importe. ICE abonado por interesado 8.266,62. Bonificación solicitada 95%, artigo 6 da ordenanza do ICE. Importa bonificar 7.853,29. Por mor da actuación seguinte: obra executada de rehabilitación do edificio en Rúa do Comercio número 23. Localización Rúa do Comercio 23. Data da licencia das obras, Xunta de Goberno Local, de data 3/4/2018. Data da licencia de primeira ocupación, decreto 2024-1052 do 6/11/2024. Terceiro, notificar esta acordo interesado con indicación de recursos que proceden. É un tema semellante aos anteriores.
Bueno, por nosa parte non é exactamente igual, porque, bueno, aquí, por un lado, está un tema que bueno, figura no propio expediente, non? A remisión pois, a un contencioso que, bueno, por prudencia, o noso voto non vai ser o mesmo, porque veremos como acaba resolvéndose iso. E despois, como reflexión, sí que ao mellor, pois, tendo en conta que o casco, afortunadamente, neste momento se encontra pois, nun estado que non é dai moitos anos, tendo en conta tamén de que se están recibindo subvencións por parte do Estado, pois, por exemplo, neste caso, máis de 30.000 euros, entendemos que ao mellor, vendo como está o estado de moitos núcleos rurais e de outras áreas do Concello, pois ao mellor este tipo de bonificacións había que pensar un pouco no medio rural, que nin o arranxo de casas no rural, nin os establos teñen esta bonificación, e ao mellor pois, é prioritario, non? Evitar que casas históricas nos núcleos rurais estén arruinando e contribuir tamén ao sector primario como contribuir no polígono. Entón, bueno, neste caso ímonos a abster, xa digo, por esa cuestión legal que non está completamente dirimida, e como reflexión facemos esa chamada a aplicar tamén este tipo de bonificacións pois no medio rural. Daniel. Esta reflexión xa se fixo na comisión ao respecto das construccións no rural e tamén o fomento dos núcleos para que se mantengan. É certo, como que dice Antón, por prudencia, pois é unha abstención, pero é certo que tamén debemos entender que, sobre todo, os estados, as explotacións, o que está invertindo para ter unha actividade no rural está gastando moito dinheiro, e entendo que debíamos reflexionar ao respecto de ampararos na medida do posible. Ben, pola nosa parte, o que querei que lles diga, desde o ano 2003 que se gestionou a Xunta de Galicia e co Goberno Central, temos un plan especial para a zona antigua de Chandada que estaba absolutamente deteriorada e daba pena vela, non? E desde ese intre estamos en rehabilitación en algunhas casas. Unha delas que queda é esta casa preciosa que era a de Soto, da farmacia do seu momento, que adquiriu, bueno, pues, o veciño de Campo Ramiro, Ignacio López Seijas, que é unha das que queda un aspecto nefasto aquí na Plaza do Mercado, e que esperemos que a rehabilite pronto. Sabemos que está terminando, digamos, o proxecto, e, bueno, o que está claro é unha cousa. A min dá má impresión de que esta casa que é do compañeiro de corporación, se fora de un ciudadano calquera de Chantada, incluso probablemente se fora a miña, estarían votando a favor, porque é que non hai outra alternativa. Se hai unha bonificación do 95% é para todos, se é un concelleiro, alcalde ou ciudadano de a pé. Pero, bueno, cada un é responsable dos seus feitos, e o que está claro é unha cousa. Diríalles que, oye, estes 3 puntos deberíamos haber sumado para que tuveran o mismo sentido do voto. Pero, bueno, vostedes son responsables de o que están facendo e pues, nos vamos a votar a favor e tampouco fai falta máis apoio co que temos. Entón, votos a favor, votos en contra, abstencións. Ben, de todas maneiras, moitas gracias. Pasamos entonces ao punto 6 e moción de por Chantada no interior galego vivo para a defensa das pensións dignas no interior galego. Ditaminouse pola Comisión Informativa favorablemente e por Chantada interior galego vivo propón ao Pleno da Corporación do Concello de Chantada o seguinte, de acordo. 1. O Concello de Chantada comprométese coa dignidade das persoas pensionistas e apoia que, por lei, se estableza que a pensión contributiva mínima sexa igual ao salario mínimo interprofesional. 2. O Concello de Chantada manifesta a súa adhesión á campaña pola blindaxe das pensións na Constitución Española mediante prohibición expresa da privatización do sistema público de pensións e da perda do poder adquisitivo das pensións, blindando as pensións como unha prestación social fundamental. 3. Dar traslado ao Congreso e ao Senado do Reino de España dos acordos adoptados para que legislen e, por lei, se estableza que a pensión mínima sexa, cando menos, igual ao salario mínimo interprofesional, aplicando a tal efecto revalorizacións anuais progresivas até 2030. En todo caso, e con carácter inmediato, ninguna pensión contributiva no mundo rural debería ficar por baixo de 2.000 euros.
Ben, pois esta moción parte dunha realidade que é unha realidade pois bastante dura, tendo en conta de que moitas veces se trata de persoas cunha vida laboral pois especialmente dilatada e con traballos no campo que de outra época ademais que eran particularmente requerían esforzo físico e eran duros, pero á hora de cobrar as pensións pois atopámonos que a provincia de Lugo e a provincia de Ourense pois aínda hoxe non chegan a 1000 euros e, como lles explico na exposición de motivos, pois estamos a cola do Estado. Claro, tendo en conta a carestía de vida que houve os últimos anos, pois a situación ainda se complica máis. E se collemos os datos do Instituto Galego de Estatística e do Instituto Nacional de Estatística sobre os fogares onde o principal ingreso son contribucións do Estado, pois dámonos de conta de que somos dos territorios cunha maior porcentaxe. Entón, iso significa que se as pensións de alguma maneira non están á altura pois, dun mínimo, pois as condicións de subsistencia e as condicións materiais desas persoas, insisto, despois dunha vida de traballo de ter cotizado anos, pois non vai ser axeitada. Entón, nese sentido, nós creemos que habría que facer un esforzo especial. Hai que lembrar, porque moitas veces se di que non hai fondos, que as pensións que perigan, etc., etc., hai que lembrar que o Fondo de Reserva da Seguridade Social, no seu momento, tiña máis de 66.000 millóns de euros. O que pasa que, en poucos anos foi saqueado daquelas en tempos de Mariano Rajoy, que retirara a maioría, e incluso despois tamén con Pedro Sánchez, que retirou da orden de 5.000 millóns. O que pasa que a boa marcha do mercado laboral nos últimos anos e as maiores contribucións pois fan que hoxe se sitúe por riba dos 5.000 millóns de euros. É dicir, o principal para a sostibilidade do sistema de pensións público son os empregos e é a calidade do emprego e, polo tanto, tamén os salarios. Se non hai empregos, se non hai salarios, o sistema de pensións resíntese e habría que ir, lóxicamente, a outras fontes de financiamento. Pero desde os anos 90, se un colle documentos do Banco Mundial, da OCDE, etc., hai unha campaña brutal por parte da banca e de fondos de inversión e toda esta, panoplia de actores que o que buscan é ir a unha privatización ou, polo menos, alentar os sistemas privados de pensións. Aquí, nesta legislatura, recordarán que trouxemos unha moción tamén sobre o que pasou cos procuradores que estaban fora deste sistema, que estaban nunha mutualidade e como a hora de cobrar a pensión, pois é unha pensión de miseria que ronda os 400 euros despois dunha vida cotizando. Por qué? Porque eses sistemas, lóxicamente, son un negocio privado. E todo o que é un negocio privado non mira, o beneficio do cidadán, senón o negocio da empresa, como é lóxico. Unha empresa está para ganar cartos que non está para facerlle un favor a nadie. Entón, o que defendemos é iso, non? Que haxa un compromiso. Eu xa sei que un concello faga este compromiso non ten, ninguna contrapartida inmediata, pero hai que facelo e hai que trasladarlo onde sí que hai. Sobre a Constitución Española, nós creemos que se podería facer esta blindaxe na Constitución Española, reclamarlle a quen están arriba, igual que fan outras cousas, eu creo que isto é bastante máis importante, e hai que ter en conta que no seu momento o Partido Popular e o Partido Socialista puxéronse de acordo e reformaron a reforma expresa aquela da Constitución que houve no ano 2011, unha reforma mediante a cal incluíron a blindaxe da regra de gasto e da estabilidade orzamentaria, que lle chamaban, que nos pedía daquelas... desde Alemania nos pedían que o primeiro era pagar a débeda e despois xa viña o resto. Pois igual que naquele momento se pudo reformar a Constitución, poderíase reformar agora pois para outra serie de circunstancias e que cousa máis importante do noso punto de vista que as pensións. Entón, esa é a nosa moción e agardamos poder contar co apoio do resto dos grupos. María. Centrando o tiro no tema vamos a ver. Estuve repasando datos respecto desto. Primeiro, se o Concello hasta que punto pode interceder respecto a este tipo, se o fora adecuado, dado que está se negociando co Pacto de Toledo, onde están representados agentes sociales, empresarios, partidos políticos, xente profesionales e xente de moitísimo nivel para darle unha volta ao que é o tema da sostenibilidade do sistema, porque o sistema non se sostén con Ave María Purísima nin con Padre Nuestros, sostense con cantos. O esforzo deste goberno, o goberno que está actualmente no poder, desde o 19, estuvo vendo aquí, datos non subiuse no 19 1,6, no 20 0,90, no 21 0,90 e a partir do 22 ao 23 un 2,50 e un 8,50 o ano pasado. Penso que é un esforzo moi importante. A maiores, é
certo que este ano se vai adoptar un sistema de case 6.000 millóns de euros, que é unha cantidade moi importante. E a maiores estuve revisando os datos das pensións que afectan para o 25 e nos temos aquí en Galicia, por desgracia, unha disfunción, sobre todo nas provincias de Lugo e Ourense. Esa é que nos temos moitísimos cotizantes que veñen do antigo régimen especial agrario, ben chamado ahora autónomo agrario, e que esas pensións tiñan unha base de cotización moi baixa e por ende están cobrando bastante menos. Agora inténtase corrixir un pouquinho, porque no decreto de autónomos estáse pagando por os ingresos reales e, polo tanto, está subindo a base de cotización e, polo tanto, a base de cotización ao futuro vai ser a pensión máis grande. A media que está en España con unha pensión con cónyuge a cargo, estamos falando sobre os cerca dos 1.100 euros. Sin cónyuge a cargo estamos falando dunha media de 2.000. É certo que nós aquí estamos falando dunha media, por o tema do régimen especial agrario, en torno a 800, 900 euros. É certo que eso, a mí gustaríame que eso se fixera así e facer a reflexión ao respecto de como se está traballando ahora no sistema. A mí gusta a moción, nos vamos a apoiar, pero, repito, o Concello non sei hasta que punto ten capacidade de incidir ao respecto disto. Ben, capacidade este pleno da Corporación de Chantar con respecto ao tema das pensións, ninguna. Que nos gustaría o que dice a moción conquerir, estamos totalmente de acordo, e eu vou expoñer un exemplo que me ataña a mí, concretamente, non? Eu acordame na miña casa que, bueno, pues, o meu pai en paz descanse pagou durante 48 anos o que dice vostede o régimen especial agrario, e a miña mãe pagou 15, e resulta que a hora de cobrar, cando estaban os dous cobrando, pues, cobraron máis ou menos o mismo. O meu pai, ao mellor, 30 ou 40 euros máis que ela. E, bueno, o que está claro é unha cousa, o tema das pensións ou se ingresa na caixa con X cantidade para que sexan sostibles ou senón non hai nada que facer, e para que entre na caixa o diñeiro para que as pensións que se pagan sean sostibles só se fai dunha maneira. Se medan os salarios, pues hai que contribuir tamén con respecto a eses salarios para que entre o diñeiro pertinente nesa caixa das pensións. Pola nosa banda, ojalá se poidan pagar as pensións máis ou menos equitativas, que non van ser nunca iguales. Se vostedes leen algunhas veces a prensa, as pensións de España que máis se pagan son aquelas da minería, aínda que da xente da minería do carbón que perciben as pensións máximas de España, máis que as dos políticos e de outra xente, non? Pero, bueno, esos son réximenes especiais e o noso réximen, que é tamén especial agrario, gracias ao que dicía o portavoz do PSOE, vaise a corrixir, ou estáse corrixindo un pouco, que non sexan as pagas mínimas que se facían a caixas das pensións fai uns cuantos anos. Que de todas maneiras non se vai a corrixir para que sean as pensións que estén por encima do salario mínimo interprofesional. Pero, bueno, co paso dos anos esperemos que sí, pero para eso ten que este país tomar outros derroteiros e poder, insisto, ter millores salarios e millores ingresos no fondo de pensións. Pola nosa parte vámoslo aprobar tamén e, bueno, pois isto chegará ao Congreso e ao Senado. Espero que non se rían desto, que polo menos que reflexionen un pouco ao respecto, e ainda que temos unha incidencia moi cativa neste país, bueno, pois, polo menos que se poñan a pensar no asunto. Entón, pasamos a votar a moción, votos a favor da mesma, unanimidade. E pasamos ao punto 7, que é a moción do PSDG-PSOE, que é a construción dunha obra de paso no barrio da Ponte. Terminouse pola Comisión Informativa do día 2 de decembro de 2024 a proposta de resolución seguinte a proposta primeiro de exigirse a Confederación Hidrográfica Municipal solicitando de colaboración e axuda para proxectar e executar unha obra de paso sobre o río Asma e os seus enlaces á rede viaria actual. 2. Tomar acordo de acometer por parte do Concello de Chantada no menor tempo posible unha modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Urbana que lle dé encaixe legal a obra de paso e aos seus enlaces viarios. 3. Incluir o barrio da
da ponte dentro das figuras de protección urbanística que englobe na dinámica do casco histórico de Chantada xunto con outros elementos enlleiros dentro do seu entorno. Ben, Bueno, como xa dixemos na comisión, é unha proposta que xa vende vello, é un paso importantísimo para esta vila que conecta, vai conectar, digamos, a vila de Chantada hacia o Asma e vai abrir un pouco hacia o que é o río Miño e toda a carretera que vai daqui hasta as dos vilas. Entendemos que é un proxecto que pode ser interesante, sempre cando, pues, bueno, a parte da Confederación así o acepte pode executalo. Nos parece que é unha reivindicación histórica desta vila e que, por tanto, que se a Confederación é quen e é capaz de facelo, pois que podemos sentirnos orgullosos de que así sea. Por a nosa parte vamos a facer todo o posible para que iso vaya para diante, vamos a poner todo o esforzo, todo o empeño para que na mellor brevedade do tempo posible, para que os trámites burocráticos estaremos encima do Concello, para que así sea, porque nos parece que é imprescindible acometer ese tipo de obra. É absolutamente necesario. Isto é unha primeira intervención. Eu xa lles manifestei o meu asombro na comisión informativa porque o 19 de outubro de 2023 esta mesma corporación por unanimidade adoptou unha moción do noso grupo que unha vez que se adopta por todos é de todos, non é do noso grupo, como ahora que acabamos de aprobar as pensións, unha vez que todos estamos de acordo, pasa a ser de todos. Entón, aquela moción que se aprobou no seu momento incluía todo o que se trae agora, pero que incluso a maiores falaba claramente dunha ponte, non dunha obra de paso, porque unha obra de paso pode ser unha pasarela, poden ser unhas pedras no río e uns pasares, como había antes, ou pode ser un puntón. Eu non sei o que é unha obra de paso, sei o que é unha ponte, que é o que necesita esa zona, e que, como dixemos sempre, ten que ser unha obra que ten que ter doble carril, para que poder pionalizar o que é o barrio da Ponte. Este proceso todo, isto empezou xa con a queixa da veciñanza, a valedora do pobo no seu momento, que a valedora dixo que efectivamente que aí había un risco altísimo de atropelo. No seu momento hai unha reunión do señor alcalde, do señor Manuel Martínez, que naquel momento estaba en vías e obras da Diputación de Lugo, e querese poñer un semáforo que corte o tráfico unidireccionalmente. Problema, eso nós entendíamos que non era unha solución boa, porque iba a ser peor o remedio que a enfermedade, e tamén houbera unha recollida de sinaturas por parte de varias asociacións e a cousa botouse para atrás. Cando esa cousa se bota para atrás, a propia Diputación de Lugo trasládalle, se mal non lembro, un proxecto inicial ao señor alcalde para intentar conseguir os apoios. O que pasa que eu, se non lembro mal aquel proxecto, se non que o diga il, era de dirección, só tiña un carril. Pero, bueno, desde aquelas, eso, non se fixo nada máis, por eso nos hai un ano trouxemos a moción, e na moción tamén poñamos que había que facer a modificación puntual, que había que incluir a zona unha vez que se fixera a actuación dentro dunha protección igual co casco antigo, que había que incluir tamén a curtiduría da merluza na medida do posible. Entón, claro, a mí o que me parece isto, se a Confederación ou calquer outro organismo quere facer unha obra, que supoño que será unha obra que se fai con cartos públicos, por lo tanto, de todos os que pagamos impostos, pois faise, non hai ningún problema. Ahora, nós entendemos que isto é unha actuación oportunista, ou seja, traer ahora isto, pois porque xa está, digamos, isto está acordado antes de traer xa a moción. Entón, creo que tomaduras de pelo que teñen que ser as xustas. E a nos parecenos, pois eso, unha tomadura de pelo ou unha falta de respeto, como queiran velo. O sea, esta corporación adopta un acordo por unanimidade e pásase polo forro para traer outra cousa que, ainda por riba, non fala claramente dunha ponte, senón dunha obra de paso. E eu, como non vin o proxecto, que non sei se está xa medio redactado de todo, pois non sei se iso é unha ponte, se é outra cousa. Entón, nese sentido, a nós parecenos que merece unha reflexión, que se xa é algo adoptado, pois tiralo para diante. Que insisto, a moción do 23, unha vez que a aprobamos todos, non é nosa, é do conxunto. Entón, é que non entendo estas xogadas, pero bueno. Ben, eu xa llo dicía outro día nas comisións informativas, eu estou encantado con esta proposta e se neste momento, bueno, pois o PSDG-PSOE pode facer esta gestión, me imagino que sí, falarían co presidente da Confederación, con quen fora, e aparte de vir con a moción, fixeron a gestión para que a propia Confederación
digamos que faga esta obra, nos vamos a apoiar pero incondicionalmente e vamos coller de brazos do PSOE para quitala para diante. O que está claro é unha cousa, se estamos aquí é para facer cousas polo noso povo, e a moción que se aprobou no seu momento é un pouco de brindis ao sol, me entende? Porque nós, hai aquí unha persona que no seu momento estuvemos en Santiago e estuvemos en Lugo e fixemos todo o posible para quitar para diante isto. Non nos foi posible, non nos foi posible, digo, con toda claridade. A mesma xente que está gobernando agora, pois parece que nos vai facer posible que isto saia para diante. E, oye, ojalá todas as semanas aparecera unha moción cunha obra desta envergadura para a Chantada, porque nos sumaríamonos a ela como está mandado. E, independientemente da rendabilidade política que lle quite o PSOE a isto, que me parece moi ben e que de alguma maneira aproveite, nós vamos a aproveitalo tamén. E o que está claro é unha cousa, o que hai que entender ben todo, que ponse na moción a obra de paso, polo que eu teño entendido, vai ser unha ponte efectivamente con doble dirección que vai comunicar ca avenida de Monforte, na zona onde está o lavado de vehículos agrícolas, hacia a avenida de Monforte, que a propia Confederación, ao parecer, que eu intentei enterarme un pouco da cousa, que vai a fazer as expropiacións dos terreos, nos vai a dar, digamos, a dimensión que vai a expropiar para que se faga a modificación, pois que serán eses 24, 25 metros de ancho de terreo para pasar o río Asma para adiante. E, oye, eu non lle vexo inconvinte, a parte de haber aprobado a moción que dice vostede, que efectivamente aprobamos por unanimidade, pero tamén hai que lle decir unha cousa a vostede. Eu lle dicía outro día, un grupo como o de ustedes a que porta chama para que se financie unha obra, porque claro, aquí hai que darse conta dunha cousa, cando o PP se compromete a unha obra, pois intenta ter por detrás un respaldo económico para poder facela. Me imagino que os do PSOE pasarán o mismo, e se non, no seu momento dice Mariano que vai estar detrás do Concello. Ojalá non lle vai facer falta, pero eu encantado que este detrás para quitar isto para adiante, porque nós vamos a ser os primeiros en quitarlo para adiante. Entonces, si vostedes non se queren aproveitar destas oportunidades, é problema de ustedes, me entende? Pero o que está claro é unha cousa, nós non vamos a renunciar a isto nin de coña, vou decir así, porque ahora sí que me parece que a única oportunidade para quitar isto para adiante, que non lle correspondería a Confederación, que probablemente tiña que facelo pois, a Diputación Provincial. E no seu momento, cando se fixa a circunvalación a Chantada, eu acordome daquelas que, bueno, pois estúvose traballando, eu incluso fora o Ministerio, que ainda non era alcalde, ni moito menos, pero o Ministerio de Fomento a Lugo, para que se fixera non só unha, digamos, unha salida hacia Ourense, que se fixera outra hacia Lugo, non foi posible, porque había ali, bueno, pues unhas casas feitas que, no seu momento, o mellor fixéronse daquela maneira e non estaban dispostos a expropiala as propiedades, pero senón tamén houbera sido unha obra extraordinaria que vindo da zona de San Pedro, Campo Ramiro, Nogueira, etc., que se poidera salir hacia Lugo pola marxen dereita, non? Iso non foi posible. Bueno, pois tampouco se pudo trasladar a circunvalación máis hacia San Esteban, porque tamén se topaban con outras 2 ou 3 casas. Eso pasou así, e agora, oye, despois de, isto foi no 90 e pico, despois de 30 anos que nos veña, bueno, pues a Confederación Hidrográfica do Miño Sur, do Miño Sil, e que se comprometa a facer esta obra, xapó. Eu poñome firme e saúdo, pero de día e de noite. Entonces, por a nosa parte, vamos a apoiar a moción incondicionalmente. Non sei se pode ter un turno de... Usted pode ter o turno de cierre, que é a súa moción, e pode decir o que queira. Eu, por alusións, quero intervir tamén. No. De acordo co 94.1 do ROF, que regula a segunda quenda e tamén está regulada as alusións. Non, quen ten dereito a cerrar a moción é o... Ten dereito a cerrar, pero teño dereito a unha segunda intervención tamén. O portavoz do SAE. Se non me deixa facer a segunda intervención, que conste en acta, Sí, sin problema. que non se me deixou facer a segunda intervención. Sin problema. Que conste en acta. Cerra, peche. Bueno, eu entendo que todos os que estamos aquí
queremos que se construya falo dunha obra de paso, porque según me dixeron, así técnicamente se denomina, pero vai ser un curso. Por tanto, entendo que todos que estamos aquí, dou por suposto que queremos que se faga esa obra. Entendo. Por tanto, a exposición de motivos é o suficientemente importante e eu entendo que incluso a propia inversión vai ser o suficientemente importante para este Concello como para non andar con temas de puntos, comas e outras historias. No seu momento, certo? Presentamos unha moción, nos parecemos ben e aprobámola, pero pregunto, renunciamos a que si a Confederación pode facelo a que non o faga? Non, Esa é a pregunta, é dicir, se podemos facer unha obra, veña de onde veña, e que estamos aquí todos representando a ciudadanía chantada, que temos que ir a ese nadie. Eu entendo que, por tanto, a pregunta é, queremos que se faga a punto, por nosa parte, sí. Ben, que alusión se refería vostede? Fixe unha alusión cara ao noso grupo no sentido de a que porta se petaba. O Concello con maior renta per cápita de Galicia, Oleiros, está gobernado por un partido independente, hai investimentos, fanse actuacións e como ese Concello outros concellos. Por que? Porque os investimentos e as actuacións hai que facelas independentemente de que este o Partido Popular ou o Partido Socialista, hai que facelas porque son os cartos de todo e hai que facelas porque son cousas necesarias. Por que vostede debe entender, o proxecto coñecio, está decidido, entón a Confederación, se quere facer algo, pode facelo e pode vendelo igual. O que outra cuestión é, aquí hai un acordo adoptado que engloba todo o que trae este acordo e querese pasar por oportunismo por riba deso. E iso ten un nome que é caciquismo. Vender obras como se foran dun partido e non se fixaran os cartos de todo. Si esa é a ilusión que quería refletir vostede, a verdade é que é noso. Bueno, Que non se escoitar o que acabo de escoitar. como é penoso escoitar que dá a impresión de que son o Partido Popular e o Partido Socialista os que fan as obras. Oiga, quen lle mandou interrumpirme se eu estou no uso da palabra? Que dá a impresión de que vostede non quere que se faga esa obra para seguir arreándolle pois, ao PSOE ou ao PP ou a quen sea. Non. Ese tipo de política é nefasta. Que se refira a vostede a caciquismo cando hai dous grupos políticos que queren facer unha obra importantísima, entendo eu, neste Concello, que lle digo unha cousa. Nos vamos a intentar rentabilizalo políticamente todo o que poidamos. O mismo que fará o PSOE, ou fágano vostedes, pero desa maneira a rentabilidade que lle van quitar é cativa. Entonces, que veñan esas cousas para a chantada, traiga quen as traiga. Caciquismo, non sei onde ve usted caciquismo. E en todo caso, se usted ve caciquismo neso, que haxa caciquismo todos os días, para que traigan cousas, insisto, para os nosos ciudadanos. Pasamos a votar a moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Asuntos de urxencia. Actividades de control da acción de conta resolución da alcaldía 01/10/2024 a 27/11/2024 e da acción de conta en materia económica. E rogos e preguntas. Pasamos a preguntas. Ben, a primeira cuestión que temos é sobre vivenda. Está habendo unha afluencia importante de poboación estranxeira e está aumentando o prezo da vivenda e reducindo a disponibilidade tamén porque hai un aumento da oferta turística que vai en detrimento da residencial. Entón, nese sentido, pois facemos un rogo para que se estude poder entrar en algún programa do Instituto de Galego de Vivenda Solo e tamén, pois, unha vez que ese Instituto Galego de Vivenda Solo pois, ten unha axuda do PERTE estatal tamén para rehabilitar vivenda. Que dai o rogo, pois. A segunda cuestión é sobre rexistros e canalizacións. Aquí, cando chove un pouco intenso, pois hai inundacións e creemos que, xa o tenemos traído varias veces, pero os rexistros seguen tupidos. Por exemplo, se baixamos desde Santa Ana pola Rua de Ourense, pois imos ver que hai varios rexistros que están completamente cheos de terra, incluso xa se ve como nacendo vegetales, non?
Entón, pois, insistimos que é unha cousa importante a ter ao día, e máis cando vimos de aprobar unha suba da auga. Sobre as zonas peonís, estás aparcando, bueno, o tránsito creo que hai que regulalo, sigue sendo un tránsito caótico, aparcas tamén onde certa, e no cantón, no fondo, hai días que ni siquiera pasa un carriño, entón facemos un rogo tamén para que se extreme, pois, digamos, caixa maior celo na regulación do tránsito, tendo en conta que temos máis recursos de policía local que nunca. Despois tamén trasladamos outro rogo da veciñanza da Lama das Quendas, xa lle dixemos noutros plenos o de que había que darlle unha volta á praza, aos cubos, pero pois tamén, bueno, trasládanos que a sensación é pois un pouco de abandono da zona, se podera, pois, incluso, pois, bueno, agora que ven o Nadal, pois algún motivo, ou, bueno, que vexan tamén que están integrados, digamos, na malla urbana. Despois temos unha pregunta que é por que xa non hai autobús para o sendeirismo. Non sei se non la poden responder. Pois a verdade é que si non sei, Pamela, si sabe algo respecto, ou Belén. Bueno, falouse con Guillermo e, bueno, falouse cos senderistas e consideramos que era un gasto moi alto a sacar un autobús para ir a San Pedro, por exemplo, para irnos a recoller ou a levarlos. Entonces, a decisión de facer rutas de senderismo que se están facendo este ano levan feitas, non sei cantas, catro. E a verdad que con moito éxito e a xente está contenta. E, bueno, foi eso. Vale, despois en relación ao lixo, bueno, estamos vendo que ahora sí que están notificando, como lle dixemos no recurso que puxemos, e vimos nos decretos que se contestaron varios recursos a persoas que xa recurriron pois antes de que se notificara como se está facendo agora, pero non vimos que se resolvera o noso, non sei se responde a algo ou... Se se resolvera... O recurso que formulamos polos recibos do lixo. É que non me lembro deso. Non teño coñecemento. En todo caso, esta pregunta, tense que dar conta que para contestar axeitadamente deberíase facer por escrito, como fan, por exemplo, os do PSOE de vez en cando. Non podo chegar aquí e que me pregunten por cousas de 2 ou 3 meses atrás, que, oiga, pásanme pola cabeza centros de cousas todos os días. Entonces, é imposible que me lembre o deste feito. Vale, en todo caso... procurarei enterarme de eso e para o próximo pleno contestar. Ou se se acerca vostede polo Concello, sabe que se lle vai a contestar tamén. Non fai falta que fale comigo, sino con calquer persona que este ao tanto do lixo para que lle diga como está. Ben, despois facemos un rogo para que se limpen os colectores. No medio rural habrá que empezar a poñer colectores para separar orgánico e plástico, que non nos hai. Despois tamén se nos queixaron en algunhas zonas que se atrasou a recollida, supoñemos que houve algunha avería, pero, bueno, preguntamos. Averías no camión, está bastante deteriorado e a verdade é que está dando problemas cada pouco tempo, un pouco por eso. Que no verán fastidiado, no inverno non é tanto porque, oye, debido a climatoloxía, que o inverno ainda non veo, vamos, pero debido a climatoloxía, pois non espanta tanto en olores como en dimensión. Despois tamén trasladamos outro rogo que é facer unha ordenanza actualizada e facer que se cumpla no relativo tamén á convivencia cidadá, porque, bueno, vai haber bastantes queixas polo tema de donos de cans que non recollen as deposicións e todos estes temas que ao final pois non contribúen a, digamos, á convivencia, non? Entón facemos ese rogo de que se saque. O rogo hai que facerlo a quen ten casa, porque a mí non fai falta que mo faga, porque non o teño, e se o tuvera intentaría telo desexeitadamente, iría ca miña botella de agua e iría coa cabosa para recoller os excrementos que producen os animais, non? Pero, bueno, hai xente que é absolutamente sinvergüenza neste sentido, non? Eu vou dicir unha cousa, parece que saben todos que tuvemos en Bruselas fai uns cuantos días, e, oi, ali non vin o excremento dun perro, tampouco vimos moitos perros, non? Pero iso non quere dicir que cos poucos que hai, ou non sei se hai tantos, pero dá a impresión de que hai moitos menos que hai aquí, non? Pero eu non vin un excremento de can
nos 5 días que estuvemos ali, en ningún sitio. Pero, bueno, eso é tamén a educación da propia cidadanía. E hai xente que, xa, o aspecto dela, dice, como vai ter esta persona un can ou dous ben cuidados e ela tamén, vale, por Dios, con todos os respetos a cada un que faga o que queira, non? Pero, oye, que se nos este con isto, a min dame pena que eu teño visto algunha persona estar nun café, tomando un café, e mirar para fora e ir con un can, o can no medio da calle peatonal, por facer o que tiña o que fixo, a persona afeitándose para arriba. Ostra, que tiña que haber pois un policía en cada rúa, dando caña, pero eso é inviable. Cando hai un canil que non o ten nadie, como o que temos nos aí á beira do río Asno. Un canil maravilloso, con uns servicios extraordinarios, incluso con luz de noite, joder. E que, oye, que despois se nos veña, bueno, pues, facendo o que non se debe por aí, que ao mellor hai xente que xa o fai a propósito para poder poñer ao alcalde, mira que alcalde ou que corporación, isto é que non. A vergoncedo que leva o can en un recollo que, para mí non é vergonza ninguna. Dame vergonza terlle que chamar a atención a unha persona, un ciudadano deses. Bien. Podo ter palabreo, o seu. Non se estila, pero sí o vídeo. Non, era con relación a eso, do que acaba de falar Lucas, que é dicir de chamar a atención ou algo por estilo. Pero para ter mala contestación, porque este emenda ten chamado a atención a varias persoas. Sí, pero poñente a parir, Entonces, digo eu, entón tamén que, bueno, a lei sabemos, ou deben a saber, tal, que hai que levar os presos, igual non se levan, que hai que recoller os excrementos, o cual non se fai, porque... Bueno, hai que non fai, Hai que non fai, sí, efectivamente. Pero, che digo, en serio, lo digo a todos en general, de que por dúas veces no paseo, outra vez na plazuela. Entonces, ainda levar mala contestación. Con relación a isto todo, por que non hai un control máis por parte da autoridade local? Quero decir, incluso, eu diría, si se pode, perdón por esta intervención, por que non se dan un paseo de paisano? Porque se vemos o uniforme, enseguida todos facemos. É como que ve o coche de tráfico, carallo, frena. En canto pasa, acelera. Eso é o mismo, se a policía local vai por aí, en cuanto van a ver, van a atar o can, van a recoller, son os máis santos. Ben, de todas maneiras eu digo unha cousa. Os que estamos aquí non nos fai falta ningún policía que nos este controlando. Porque sabemos o que é a lei e o que temos que facer é acatala. O que é unha vergonza é que educación temos neste país e ti lle dices a algunha ciudadano ou ciudadano, diz, oye, recolle o excremento do can, e que che se bota a ti e te insulta. Eso, oye, non hai policía que o corrixe, teríamos que ter policías a punta pala. Non é ter policías, pero simplemente perderse, perdón por interrumpirte, pero simplemente perderse unha vez que o que xa que hai vigilancia. Con isto termino. Vale, gracias por a túa opinión. Ben, en relación... Oye, que conste que non se suele dar a palabra aquí, pero bueno... Eu pedina, si se pode que non Sí, a sei, ver si. pedina, Sin problema ningún. vale. Veña. Tes madeira de concelleiro, ti, Despois temos outra cuestión que é un reparo 41-2024 que di que constan dúas facturas comida folión pregoeira que non se xustificaron como pon nas bases de execución do orzamento. Entón, nos entendemos que iso é algo que non pode pasar, xa trouxemos outras comidas que viñeron este ano, no tema de comidas este ano temos máis de 10.000 euros, e creemos que hai que, non sei, facer como están as bases de execución do orzamento, que ao final os orzamentos aproban vostedes. E hai outra cuestión que creemos que o concepto non está ben porque non había ninguén da asociación do folión nesa comida, entón será comida sábado das festas ou comida outra cousa, pero non comida
que estaba. Isto é unha... Pero este tipo de comida, para 10 ou 12 personas, vense tendo todos os antes do folión. E que estas cousas cabreanme muchísimo, porque este concello, esta corporación é absolutamente exquisita neste tipo de gastos. Entonces, que se me veñan con estas cousas para intentar pues, meter o dedo non sei en que llaga, non o vou aceptar. Entonces, Pero vamos a ver, se fose exquisita non habría un reparo de intervención. A interventor la repara porque non se ajusta as bases de execución. Vamos a ver, nese momento, mellor, se quedou unha partida para, non sei se quedou ou non, para este tipo de circunstancias, mellor estaba, digamos, excedida ou que sexa, e, bueno, pues, se non hai partida, hai que suplementala con outra partida de outro sitio e acabou o rollo. Pero, bueno, insisto, bueno, prefiero non decir nada máis. Ben, despois tamén hai unha licenza concedida en Pincelo, que había un expediente da APLO sobre un edificio, supoño que se dá de conta do edificio que lle estou falando, e vimos que agora que lle deron licenza, xa se deuse carpetazo xa o expediente da APLO ou que cambiou para darlle agora? Pois o que se lle deu licencia para adaptarse á primeira licencia que se había dado. Pois o que tuvo que facer o señor é rebaixar non sei cantos metros, porque estaba excedido na altura, e agora está corrixido, e deuselle licencia, non se lle deu outra licencia. Tiña unha licencia, excederse na mesma, e o que fixo, presentar un expediente, unha licencia de obra nova para corrixir ese excedente, e está feita. Está feita a corrección da obra. Vale, despois hai outro reparo de intervención que nos parece preocupante, que é en relación co edificio da Policía Local, bueno, ca obra ahora de atención temperá, porque, efectivamente, e ao final gastouse unha suma maior da licitada, sobre 139.000 euros, creo que sumei ao final, e o que di a intervención municipal é que nin se modificou o contrato, nin consta proxecto rectificado, nin nada de nada. Entón, isto parecenos que é algo que incumple completamente a lei de contratos do sector público e que non se pode facer así. Pois, no seu momento adjudicouse unha obra a través dunha axuda do GDR de 90 e pico mil euros, creo recordar, e para rematar a obra, bueno, pues, tuvemos que facer un modificado, e con respecto a ese modificado houve que ampliar perto de 40.000 para terminar a obra, que non sei se a viron, pero quedou, desde o meu punto de vista, quedou excepcionalmente ben. Ten que facer algunhas correccións, 3 ou 4 minudencias, non? Pero, bueno, efectivamente, non estaba o proxecto completo, porque tampouco se nos podía dar a subvención axeitada, ou nós tampouco soupemos valorar o que costaría facer a obra completa, e, bueno, pues, para rematala, afortunadamente, había diñeiro para poder facer ese suplemento ou esa ampliación de obra. Nos, en todo caso, entendemos que se vulnerou o artigo 205 da Lei de Contratos, que incluso se fixe un suplemento de crédito en parte para eso, que a propia intervención di tamén que veremos que pasa co regra de gasto, entón entendemos que estas cousas así non se poden facer. Bueno, o que está claro é unha cousa, se un quere facer obras, pois teñen estas circunstancias. Eu non vou a corrixir quen fai os proxectos, nin vou a corrixir quen fai as obras a empresa que faga. Oye, si en circunstancias que probablemente nos pase coa biblioteca tamén, probablemente teña que haber unha, digamos, ampliación de cousas a maiores das que estaban previstas no proxecto inicial, e, oye, se quere terminar as obras hai que facelo. En todo caso, que lle diga unha cousa, calquer proxecto de obra, calquer ampliación que haxa para mellorar as obras este ou aquilo, faise sin trampa nin cartón. Eso garantizo eu, nin eu, nin ningún dos meus compañeiros anda metido en rollos que si vostede ao mellor pensa eso, non? Pero aquí rollos baratos, ningún. Ben, e por último queríamos preguntar por isto que temos diante, que está ainda cos plásticos,
Entendemos que isto que ten un coste habrá que poñelo a funcionar en algún momento, e tamén se nos falou no seu momento dunhos computadores que o noso grupo non quixo que se nos ofreceu, entendemos que se debería destinar pois, a poboación que o necesite, e non sei ao final pois, que reparto se fixo deses computadores. Eu digo unha cousa, isto canto antes se poña a funcionar mellor, para mí. Eu recordo cando estábamos no Concello de Arriba que había un equipo de son maravilloso e tal, e eu acórdome de deixar falar a algún portavoz de algún grupo, falaba todo o que quería, e foille moi mal. Entonces eu, canto antes se poñen en valor isto e se quiten os plásticos e poda utilizar, para mí moito mellor. Pero de que depende? Pois depende, a verdade é que eu non estou moi ao tanto desto, non? O equipo me parece está... O equipo de Diputación hai que facer un acordo para trabajar. Bien. Sobre os ordenadores? Os acordos, os ordenadores. Os ordenadores xa é un listado de que nos ten no Concello. De feito, hai unha auditoría feita para a Diputación. Fai uns días. Vostedes non contestaron a súa... Nós dixemos que non queríamos que se destinara a alguén que Os necesitase. equipos están repartidos para a xente que traballa para o Concello. Con nombre e apellidos. Efectivamente. Ten o listado segundo na base. Se o quere ver, que non sei. Por a nosa parte non hai máis cuestións. Vale. María. Van ser poucas porque a moitas delas xa... Cantas menos antes salimos. No, bueno, porque moitas xa... Bueno, Xa o primeiro intervinte xa colleu bastantes e, polo tanto, non vou a repetirme. Voume a vía de carreteras. Primeiro, acórdase dunhas luces na carretera de Veiga que dixemos que hai dúas casas, os ciudadanos vimos todos os días que a veces se poden poñer os puntos de luz. É na carretera de... cerca do Teleclub. Por aí. Vale. Sabes o que pasa? Que non hai equipo de medida ali. Eles dime e outros lado. No, eu falei con un deles, me imagino que será o mesmo que falou con vostede, e temos que mirar a ver se damos levado desde o Teleclub, porque ao non haber equipo de medida non podemos poñer máis luces porque está absolutamente pero bueno, a ver se as damos levado desde o Teleclub. Depois, en temas de carreteras, a carretera de Pereira de Abaixo e de Uixo. A de Sandiás a Bacariza, un camiño que hai ali en Vilasusá, en Requeixo. E as pistas de Laxe. As de Laxe. Sí, hai algunhas que... As da parcelaria. Sí. Hai algunhas que dar. Despois, na rúa Ribeira Sacra, como digo os veciños, eu vivo ali, me trasladaron os veciños e o podo. Na saída do garaxe, a veces a concelleira xa nos momentos puxeron un claro de plástico, pero a ciudadanía no exquisito uso do público pois rompeu. Pero iso que é ali onde a oficina de emprego. Non, onde era Trópica. Ao lado do garaxe que era outra. Entón, ali a veces é imposible salir do garaxe e poñer unha maceta destas papas, bueno, que permita xirar. E pois a calle está, hai ali unha fachanca. Bueno, aí estamos Bien. Eu estamos intentando ir á expropiación desa esquina para darlle circulación como é debido. Mo trasladaron e pois eso. Repito, a veces a que se atexa. O din, repito, sei que se anda no tema. E o dos pasos de cebra da Rúa de Santana, verdad? Diría aquelo, sei que andan por ali, que ustedes están moi ben, buscar un tema luminoso algo, porque un día vai haber unha atropello, non é coña, un atropello. E o semáforo da Avenida Monforte os internacional. O semáforo debía estar antes de que remato ano, pero bueno. E, bueno, pois o resto xa dixo o primeiro da minha parte, pois. Ben, pois, entonces, levantamos a sesión, de todas maneiras, se me permite, antes de sair, probablemente teñamos pleno
para aprobar os presupostos antes de que remate o ano, pero se así non fora, e se non nos vemos, que pasen unhas felices festas de Navidad e tamén un próspero ano novo. Boas noites e hasta vernos. Adiós o vídeo. Boa Nadal. Quero falar con aquel señor. Con quen? Con aquel señor si Co Penel. A ver, oi.